Boas, queridiña, queridiño, queridiñe. Martes, hoxe arranco a semana en martes. Por que, dirás? É que onte foi un pouco, como digo os franceses, du n'importe quoi. O sea, sí que gravei algo, pero é como un pouco inconexo. En como non me gusta, porque empecé como moi tarde, como que me din conta, é luns, vou gravar. Bueno, en fin, que non tiña nin pas nin cabeza, entón, para non aportar, me lo cargo. A mí sei que me aportou, pero quero decir que non gravei nada decente. É ao xeito. Ai, pero xa mellor, vou arrancar creo que todas as semanas os martes. É que os luns son tan luns. En que momento? Rematado o traballo. Agora xa está por aquí o queridiño, imos a dar un paseo. A verdade é que día bastante productivo, tanto de traballo como de estudiar, que xa sabes que estou cambiando un pouco os horarios, porque eso de estudiar ás 10 da noite, para alguén que é de mañás, non vai nada ben. Entón acabo de traballar e sigo no ordenador. Ui, pero bueno, a verdade é que me vai mellor, porque sigo como concentrada, entón simplemente continuo. Fago un breve descanso para despexarme e olvidarme do que estaba facendo para centrarme no estudio, pero vai moito mellor. Tamén me din conta, isto foi unha reflexión que fixen onte que os fines de semana non estou estudiando absolutamente nada, que é cando realmente debería ter tempo para facelo. Pero entre que ir dun lado para outro, non sei que non canto, como que me... Claro, vou poñerme a estudiar, supoño que a ti tamén che pasaría. Se estás estudiando xa me dirás. Necesito un pouco de concentración e de estabilidade. E se estou como dando voltas por aí, como que menos me apetece poñerme a estudiar, pero vou non ter que facer. O sea, que o primeiro obxectivo, intentar estudiar un pouco todos os días, estou non cumplindo. Segundo obxectivo, estudiar os días que máis tempo teño para facelo. Que como quede caixón, pero a veces as cousas lóxicas non son tan lóxicas, sabes? Bueno, vamos. Está moi mal que fai vento ou cos cascos estos e non son para facer de micro, está claro. Vale, carreiriña rematada. Sentimentos. Teño fame. E claro, comín a unha, que son as 7, e dixen, vale, como ahora a unha e ás 5 tómome algo, rollo un batido de proteína ou algo para que o estómago non este valeiro para ir correr. Pois esquecíme, porque claro, ás 5 non tiña fame, supoño. Estaba falando con meu pai, porque ten unha hora de leria. Igual sí que tiña fame, pero non me enterei. Claro, agora notome débil. Noto un pouco de fame, notome como débil. Pero bueno, tocábame series, aí as fixen. Pasa que logo o que sí que fixen foi o quentamento e logo un friamento, alternar trote con andar. Así que bastante guai. Pero claro, outros días síntome con máis forza, hoxe notome como débil. E como teño fame, asocio a que o meu corpo necesita gasolina e non lle din. Entón, bueno, teño que telo en conta para as próximas veces. Porque, bueno, hoxe foi pouquiño tempo, porque claro, xe moito tempo non é moi saudable, sabes? Outra cousa que estou pensando, que agora non é que faga calor como tal, pero claro, vai ver todo a solamen, e eu non sei se algunha vez o dixen, que a min o sol encántame, pero non sobre min, sabes? Gústame así, ves? Ahora, entón a sombra digo, que guai o día soleado que se nos quedou, pero é unha sombra, sabes? Entón, vou ter que buscar a maneira de correr pola mañá, a maneira de ir, pero claro, o madrugón que me vou ter que pegar, pois teño que evalualo. Sobre todo preocúpame que almorzar, porque sin almorzar non quero vir, e co desayuno aquí, tampouco, co almorzo aquí, tampouco quero. Entón, bueno, tengo que darlle unha pensada, igual o xoves, dai o brazo. Igual o xoves xa me animo a correr de mañá, que non me presta, como que non ves que sudo moito. Non sei se ti sudas tanto, pero eu sudo muchísimo. Entón, bueno, cada un somos como somos. E hai que ir adecuando para poder facelo ben. Se non, correr xa un coñazo. Que ves esta sombría. Que gusto. Mira que se escoitan coches ao lonxe. Temos natureza en Vigo, pero estamos rodeados de coches igualmente.
Bueno, vou para casiña, un plis plas, e vou me dar unha duchiña rápido, estou suadísima, e logo teño directo en TikTok. Así que, vamos. Non foi nin de cerca o directo máis entretido, pero todos os martes vou facer directo en TikTok e punto. Unha cousa que non fixen hoxe, porque me pillou un pouco tolo, foi subir o vídeo de YouTube da semana pasada. Pero bueno, xa editarei, non me dedico a isto, entón non podo poñerme unha presión que non me dá a vida para máis. Estou cansadísima, teño unhas maniotas no que ven sendo o cu. Iba a utilizar unha palabra menos... no cu. Que onte fixen forza. E parecíame que non estaba facendo tanto para ter maniotas, pero... igual por eso non rendín hoxe tampouco correndo tanto, non. Eu creo que é porque tiña fama realmente. Pero bueno, mañá máis é mellor. Chao. Mércores! Como podes comprobar, estou vestida de rúa, así que fui traballar presencial, cousa que me presta bastante, pero prefiro teletraballo ainda así, tampouco nos vamos a enganar. Hoxe estive dando voltas a un tema, porque, a ver que pensas ti, porque hai veces que hai persoas que dan opinión ou che din o que tes que facer ou o que deberías facer sen haber preguntado. Entón, é unha persoa que fixo iso, quixenlle responder algo, pero a verdade é que non sabía como escribilo sen soar desagradable. A pregunta é, a veces temos que ser un pouco desagradables? Non, non deberíamos. Debemos ser asertivos, ou a mí gustaríame ser asertiva, e non me sae de todo ben. Son como moi complaciente, me dou conta. É algo que sí que me gustaría cambiar, porque logo molesta. Entón, canto antes se poñan límites, penso que sería mellor, pero non o sei facer. Así que nada, así estamos, sin saber poñer límites. Algún xa sei poñer, pero a veces custa un pouco. Para que os demais non se enfaden ou non se molesten, fastidio meu. Mala idea esa. Así que nada, unha tarefa máis para aprender na vida. Asertividade e poñer límites. Ben, teño calor. Quitei a coleta porque me vexo mellor co pelo solto, pero... fai calor. Esta casa de verdade é un forno. Mañá xa vou cortar o pelo, e eu teño ganas tamén. Non vou cortalo moi corto, pero un bo corte para que teña un pouco de forma, porque agora mesmo creo que non ten nin vida. Pero bueno, vou poñer unha pinza, sen que a toco, claro. Ya está. Me comprei estas. Comprei unhas moi... Ui, que oscuro. Luz. Comprei unhas moi chuliñas. Voume vestir de deporte para cando veña o querido ir dar o paseillo. E vou estudiar un poquito, mentras non ven. Non me gusta o que fixen. Así que... tarde amena. Un pouco de estudiar, un pouco de pasear, un pouquiño de deporte, e xa se acaba o día. Fanse curtos, Pero bueno, mentres collamos e fagamos un pouquiño cada día de algo que nos encha, pois fantasía. Os días non dan para moito, pero evidentemente, se ademais pasas unha hora falando por teléfono cunha compañera e logo non sei canto tempo estian falando con miña nai, pois ainda dá o día para bastantes cousas, a verdade.
Bueno, non sei se se escoitará moi ben, pero xa é un pouco tarde e non me apetece estar berrando porque teño veciños e veciñas. E eu non quero molestar. Igual que a mí non me gusta que fagan ruido, pois eu tampouco quero molestar. Reflexións do día de hoxe. Estou preparando un vídeo para gravar mañá para TikTok, porque de verdade que quero gravar máis vídeos para TikTok. E seguramente sexa en vídeo rollo, o de mañá vai estar un pouco preparado, que é tema de ai, é que tan tarde xa non me dá para pensar. Tema de árbores nas cidades. Este fin de semana pasado tivemos festa. Se viches o blog, igual algo viches. No blog anterior, de feito, remateino así un pouco abrupto, pero vese a carballeira. Facía un calor o sábado, destos de que non é moi normal aquí. Pero a carballeira, ti non sabes o ben que se estaba ali. Entón, reflexión. Máis árbores, por favor. Máis árbores. E ti, que ves no rural, igual tes un montón. Pero os que vivimos na cidade, ou en núcleos urbanos, porque eu, claro, penso en Vigo, pero tamén penso en Melide. Quero dicir, tampouco hai moitos árbores nas rúas. Bueno, non vou contar máis. Quizáis mañá conte, ou quizáis te invite a ir a ver o vídeo de TikTok, que eu creo que é incluso mellor. Cando veñes isto xa estará publicado, claro, porque hoxe, cando publique isto, pois xa pasou. Máis cousas. Que fixe deporte, sentime moi a gusto, así que se en algún momento, isto para ti ou para a Alba do futuro, cando me volva a dar preguiza facer deporte. Ou ben que te sintes despois, anula calquer pregunta. Tamén é certo que hoxe o que fago é non pensar demasiado. Teño que facer, non? Eu pola mañá levántome e teño que ir traballar. Quero? Non. Prefiro facer deporte que ir traballar. Entón digo, vale, eu teño que ir traballar porque hai un retorno económico. Entón, claro, para que a min me paguen eu teño que ir ali, non? Pois para ter saúde, teño que facer deporte. No directo que fixen o martes, non houve moita participación. No que fixen onte. Hoxe é mércores, non? Sí. No que fixen onte non houve moita participación. Pero sí me deu para reflexionar, porque, claro, dicían, se fas algún deporte que non te chama ou que fas forzado, como que perdes un pouco a adherencia e deixalo, non? Certo. Pero, bueno, hai cousas mínimas que hai que intentar facer, un pouco de forza e un pouco de cardio, pois hai que facelo, non? Porque a min, o sea, a correr, como podes ver nos vídeos, é gustar, pois a ver, tampouco. Pero eu sei o ben que me fai. Unha, sair fora, porque traballo todo o día nunha oficina. Intento correr por zonas onde haxa natureza. Podía correr polas rúas de Vigo, pero aparte de que está un pouco máis duro o asfalto que a terra, non me motiva demasiado. E tamén fago forza. E correr, a pesar de que non me gusta, se estás empezando a correr e diste que coñazo, sí. Pero a medida que vas facendo, eu como non teño ningún obxectivo ou meta máis que a propia saúde, e que cada día poida ter un poquinho máis de saúde, non digo, ai, a ver se hoxe fago non sei canto de ritmo. Non. Eu intento cada día ir mellorando máis ou menos. Pero tampouco me poño un obxectivo que diga fuá, non. O meu obxectivo é básico, porque cando tes baixa forma, pois claro, o teu obxectivo é aguantar. Entón, o meu obxectivo é correr sin fatigarme. Ou, bueno, fatigarme ou fatigar, porque decir, manter o trote durante máis tempo. Estou conseguindo. Iso quere decir que dentro de outras 5 ou 6 semanas estaría ainda mellor. Outra cousa será que me vou correr en verán. De feito, mañá teño que ir correr. Dixen eu, podía ir xa facelo de mañá, pero son as 11. Non me dá tempo a madrugar, non sei que, entón, o importante é dormir ben. Se non, mañá, pois irei correr a última hora ou xa verei.
pouco máis, que teño que ir dormir. Vou ler un pouquiño porque sempre leo un pouco antes de dormir. Gústanme os libros que son así de misterio. E non diste, igual es algo que te engancha. Estou enganchada, pero dame o sono, quedome aí medio trasposta. Así que, mañá máis, pero non mellor, vale? Chao, chao. Xa ves xa, creo que xa dixen que se me pasan rapidísimo as semanas. Estou así un pouco medio torta porque está unha familia poñendo a facer as súas necesidades a unha mini Eles, que me parece ben, que se hai que evacuar, evacúase, pero claro, non quero que saia no vídeo, claro, lóxicamente. Tiña ganas de que chegara o día de hoxe porque me pasa unha cousa que non me dou conta do pelo como teño nin tal, ata que un día digo, ai, que largo, que ganas de cortalo. E a pelo a que veño, habitualmente, pois estaba super saturada e non conseguín cita hasta hoxe. Agora xa me puxen un aviso para ir pedindo cita con pouco de tempo, porque me dan así venadas e chega un momento que xa me molesta o pelo. De feito, viña o querido por aí camiñando comigo ata aquí e dime que che medrou moitísimo. Digo, ai xa, é que non sei por que o teño tan longo. Hoxe tamén me din conta cando me decho digo, pero que longo. Así que voulle dar un cortecillo que me fai xa falla. Tamén hoxe é un día alegre porque unha amiga me dixo que aprobou as opos que estaba preparando e síntome moi orgullosa dela, a verdade, estou super contenta. Ademais de ser amiga, traballamos na mesma empresa, así que doblemente contenta de que deixe de traballar neste sector e vaya para onde quere ir. Ai, un día tamén chegaría a ser funcionaria e poñer o meu talento ao servicio de todas e de todos vos. Bueno, vou chegar tarde a pelo, quedame 4 minuti, pero bueno, está aquí pretiño. Logo ensino a ver que me fago, nada radical, Perdón polo non spoiler, pero non son eu moi de cambios radicais. Excepto, cando canto fai? Foi no 19. Foi no 19, que xusto cambiei de empresa e dixen, ora é un momento, estaba deixando longo para doar, doei casi 40 centímetros, se tiño por aquí e quedou, cortaron, dixenlle que a peluquera quero donar 30 centímetros, cortou o que lle deu gana, non pasa nada, que me quedaba xenial, pero foi un cambio bastante radical. Agora non vai ser radical, vou non a decentar un pouco porque xa parece que lle pesa o tempo sin cortar, e listo. Traballar o venres á tarde, bueno, non tanto traballar, senón ter reunións o venres á tarde nas que necesitan que estés desperta e que aportes. E ademais son nunha lingua diferente a túa lingua, en serio, por favor. Estaba regular, non debín descansar ou estou como moi cansa. Non me dou conta de dormir mal como tal, pero estou cansadísima. Veo querido, comimos, e teño unha reunión ás 3. Entón viñen comer, viñen coa comida aquí. Estaba que non podía ca miña vida. Menos mal que estaba o meu xefe, entón francés con francés, enténdense ben. Hoxe espabilei un pouco, pero se chego a ter que levar eu a reunión, creo que se me iba a notar un pouco que estaba un pouco cansa. Pero bueno, listo, falou todo o xefe. Que anda aí o xefe? Para que vas falar ti? Despois, de feito, escribime porque xa me dixera outro día que el fala moito e que eu se quero intervir que interveña, digo, a ver, eu se teño unha dúbida vou preguntar, pero se ti estás preguntando ben, ademais eres o xefe, non teño por que querer protagonismo na reunión. Xa preguntas ti e eu aquí estou para facer matizacións que fixen ao final. De feito, mandei un correño para a semana que ven a ver se podemos verificar unha cousa. E pouco máis. O que mola que me dixo e digo, estou fatal, de verdad.
porque empezou fai pouco. Eu empecé fai pouco neste posto e el tamén, pois 2 semanas despois que a min ou así. E dime que, Alba, que non dubides a interrumpirme ou calquera cousa. Eu pensando, a ver, xa non fai falta que mo digas. Pero claro, ainda así, dixenlle, non, se preguntas, se fas boas preguntas e además falas genial francés, porque claro, era el francés cun proveedor que tamén era francés, digo, non podo máis. Estou super cansa. Pero sabes, it's Friday then. A ver se non me salta o copyright aquí, porque eu cante. Día tranquiliño hoxe, como mañá teño unha movida que facer aquí en Vigo, non nos imos hoxe para a aldea. O que vou facer agora é despexarme, porque teña a cabeza un pouco embotada. Levo non sei cantos días intentando entender un tema da oposición e non consigo avanzar, ou seja, tal. Entón, igual, o cambio, voume cambiar de tema ou vou facer test, igual agora me vou a facer algún test do tema, porque o rollo chapar a min dáseme fatal, entón o que vou facer é test, porque me obligo a ler e demais. Pasa que estou un pouco cansa. Estaba pensando se coller e arrancar con outro tema que sexa máis fácil, un rollo ou a Constitución ou a Unión Europea, así temas que son un poquinho quizáis máis sinxelos de comprender, porque que de verdade, se me poño agora con contratos de Galicia ou algo así, igual me peto o cerebro. Ese creo que vou empezar, non sei se temos plan para San Xoán, digo, para o mércores que é festivo da semana que ven. Creo que vai facer moitísima calor, entón non creo que vamos facer ruta de senderismo nin nada, pero vou madrugar e aí sí vou empezar co tema de contratos. Sí, aí vou me atrever. Hoxe non me atrevo con nada. O que sí que quizáis faga é empezar con algún tema sinxeliño, porque que estou moi cansa hasta para facer test, porque claro, non é facer test así, porque os test son un tochón de ler. E outro día que nunha das clases fixeron test, doume conta, ojito, é importante saber os defectos que ten cada un, que leo a veces un pouco en diagonal. A ver, no exame, evidentemente, supoño que me poñería a ler, non terei presa para acabar, pero claro, teño que ler ben, porque senón, telita. Ai, que cansa estou. Non sei se dormir un pouco. Atráeme eso de dormir un pouco. Que hora é? Ai, non teño reloxo. Puxen a cargar as 4:30. Que claro, ahora non vou poñer a dormir. O que vou facer é beber auguiña fresca, despexarme un pouco e poñerme. Porque logo iremos dar paseo, así que tamén me vou cambiar. Dirás ti, estás traballando na casa e vesticheste decentemente? No, claro, fun a empresa pola mañá. Tiña que ir ver un coche. Entón, fun ali. E cando acabei, viñen para casa, porque además outra reunión ás 3, tiña unha tamén á 1, que ao final me cambiou. Entón dixen, prefiro estar na casa para estar xa ali. Porque así agora, sabes, eu non sei que haberá na empresa un venres ás 3 da tarde, pero seguro que me deprime. Entón dixen, vou para casa, prefiro estar na casa cando acabe. E levo 5 minutos esbardañando. Logo, quero que os vídeos me duren pouco. Non podo ca miña vida. Ao final conectouse moitísima xente ao directo, da xente habitual que me dá cháchara, entón como que me presta máis. É genial, a verdade. Agora, o que vou facer é darme unha duchiña relaxante. Creo que vou coller o ordenador e empezar unha nova clase porque se me está enredando moitísimo o tema este para acabalo, entón vou facer cambiar de tema. E vou escoitar unha clase mentre estou no sofá co querido, porque así como co noto cerca, porque senón parece que sempre estou na habitación do lado, así que, bueno,
mañá máis, espero que o seguinte clip que vexas, e para mí van pasar un montón de horas, sexa correndo pola praia. Bueno, polo paseo da praia, vamos, conto ir a Samil correr, pero non na praia, senón no paseo. Tampouco nos imos flipar. Así que... chao! Víñenme arribísima, a ver se escoitan porque non trexen o micro, non podo acordarme de todo. Xa tiven que subir a por un vestido porque ten abaixo, digo, genial levar bikini, pero logo, que fago? Vou poñer a roupa suada de correr, en fin. Pois a miña intención era, vou tomar a carreiriña, logo, como aquí hai baños, cambio, me poño o bañador e logo un bañito. Está congeladísima, é que está... Nivel congelación total, non sei xa... Eu bañei aquí moitas veces, poucas veces tan fría, De feito, xa me extrañaba que non houvese ninguén na auga. Está congelada. Non sei se logo subirá a temperatura da auga, pero... que hoxe veñas a mil. A ver, igual máis tarde presta máis. Que agora fai calor, O sea, non sei que temperatura fai, pero xa fai moitísimo calor, son as 9:15. Non sei, Rick. Parece que hoxe vai queimar, Eu vou me ir duchar, que teño reunión en Esquerda Unida ás 10:30, por iso viñen tan cedo, senón quizáis non viría tan cedo e houbera sido un erro, porque fai bastante calor. Así que, nada, continuamos co día, mochillo, e pa casa. Que fresco fai aquí nesta corte. Misión de hoxe. Por certo, estamos en Forquerei. Que de repente estou en Vigo, de repente non. Pois xa non. Misión de hoxe, imos que ir ao remolque, imos cargar uns ferros que temos aí arriba, ferros non, restos de alambre, para ir ao punto limpo. A misión deste finde sería liberar a corte porque queremos cementala en algún momento. Entón, corto emisión, que temos un visitante esperado. Que solamen. Fai 2 findes, vemos para axudarnos. E isto estaba cheo de ortigas, de silvas. Aí non tiñamos alambre dun galiñeiro que había aquí. Ahora temos todo aí. Que imos a meter no remolque para levar ao punto limpo. Estou un pouco abafada porque temos subir por aquí arriba. Non sei onde vai o querido por aí co cuaz. Aquí, nesta casa de aquí, que é o palleiro, é onde queremos facer o garaxe. Estamos en fase proxecto de arquitecto. Logo falta permisos no concello, e logo falta que alguén non lo veña a facer. Témosle para labrado con constructor, pero o tema que nos den datas é complexo, así que bueno. Ese era o vello galiñeiro. Nos agora, evidentemente, non temos galiñas aquí. Este hórreo é fantasía pura. Gustaría no restaurarlo, poñerlle madeira, quitarlle o ladrillo, pero bueno, a longo plazo, a ver onde ven. Ay, que calor! Que calor! Igual enredo falando con algún veciño. Como os vemos pouco, está cando nos ven. Canto nazas! Isto pasa por non podar as naciñeiras. Está igual. Que animada. A ver se o ano que ven, porque este ano acordounos tarde e xa estaban florecendo, entón non tiña moito sentido. E aquí algún día gostaría poñer unha horta. Aquí temos que facer, é o muro que se vía que limpamos outro día, que metía medo, e gustaríanos facer un muro máis alto para facer isto llano, porque claro, ahora fai así, logo fai asá, logo tiraste por un barranco. Pero bueno, pouco a pouco, faltame o querido, porque non ven. Ui, xa temos aquí un veciño que nos inventa cada cousa. Bueno, vou ter que desmontar porque temos que baixar por aí co cuaz. Joder.
como era de esperar, eu sempre tan optimista, vale? Pero bueno, fixemos bastante, demos unha voltiña por aí co Quad de paso. Pode ser que mañá faga algo máis aí na corte para intentar liberala. Hoxe non fixemos nada de liberación de corte porque te bañamos bastante aí fora. Pode ser que mañá o faga ou pode ser que non. Xa vos digo. Aquí imos nesta casa, imos cos problemas, imos solucionando, vale? Pouquinho a pouco. Agora xa estou duchadiña porque entre o calor andar aí debaixo dos árbores, debaixo das árbores, pois en fin, así que teño a cea por aquí lista e mañá máis, non sei xa, que non estivo mal o día, Mañá espero poder almorzar aí fora. Teño que limpiar por aí para poder poñer a mesa, a ver si o fago, por favor, que quero almorzar aí fora, con fresquiño de pola mañá, os paxariños cantando. Teño moi idealizado, pero que verdad que mola moito. Vale, chao. Son as 10:20 e xa me puxen á sombra do laranxeiro. O sea, que calor tan cedo, de verdade. Puxen unha tirita aquí porque teño unha ferida e non fago máis que rascala e eso é malísimo. Entón, point. Non vou sacar máis ervas. O sea, xa estou pasando un calor terrible, está me dando todo zolamen. O que vou facer é, última cousa, é pasar a cortacésped, que a erva... A ver, non temos césped, o sea, chamarlle cortacésped cando non hai césped a cae erva que medra. Pero se me gustaría pasalo para que se cortiño, de feito lá baixa hai unha calva tremenda, supoño que ali é onde si abría césped e ao non chover pois xa secou, me dá igual. Vou ir para a corte facer o que non fixen onte, porque ali vais a estar fresquito, é algo que tamén hai que facer. E non pasa este calor, que terrible, que calor. Vin unha noticia esta mañá, creo que era de Televisión Española, que dicía que o Ministerio de... non sei que ministerio, o de Sanidade, supoño, que estaba regulando as temperaturas máximas que se consideran soportables en cada zona, ¿no? En Sevilla, joe, en Sevilla a súa temperatura máxima que dis, bueno, a partir de aquí sí que xa hasta os sevillanos e sevillanas se caen, 41 grados. Hasta luego. Logo sai ao extremo contrario, que é Asturias, ou todo o norte tal, que son 25 con algo. Digo, a ver, tamén quero dicir, pero eu son un pouco así, O sea, cando paso dos 25, cando xa a cousa está 20 largos, eu xa estou regular. E con máis de 30 xa non me falar. E pois sae a zona das Rías Baixas, porque é certo que vai máis calor nas Rías Baixas que no norte de Galicia, que puxeron que a temperatura máxima a partir da cal, 38 grados. Pero claro, eu vivo nas Rías Baixas, pero ser son de Melide. Entón, claro, imagino que eu o que levo dentro é un pouco máis norteño. 38 grados. Agora non sei a que temperatura estaremos. 20 e pouco, supoño, non sei. Eso estou pasando fatal, eso que ahora mira que ventiño fai. Agora faz vento, non? Pois paso, sinceramente. Creo que vou ir facer algo a corte mentre se cargan as baterías do... Ou recollo algo por aquí, porque aquí tamén medraron ervas. É verdade que... Unha buena idea. Creo que xa contei que toda esta parte de aquí, todo isto hacia aí, cemento. Outro ano, non sei se este ano nos dará para facer eso. Hai un lagarto, non entres, lagartixa, non entres para casa, que te estou vendo. Non sei se este ano nos dará tempo e mostrar a meu pai para que nos axude, pero sí que é prioritario a corte, porque nós temos moita casa, é dicir, non a casa habitable, que creo que máis ou menos se pode ver que é pequeniña, pero temos como moitas, temos outra casa aquí, temos un palleiro enfrente, temos as cortes abaixo, temos como moitos espacios
pero realmente como non están como chamalo, pois arreglados ou reformados ou tal, pois claro, están sucios, hai humedades, entón hai cousas que guardamos dentro da casa porque queremos que se manteña ben. Por exemplo, as ferramentas, que temos un mogollón de movidas, e temos un armario aí cheo de ferramentas. As sillas que teño para tomar o sol, todo o que quero que se manteña ben, sin humedades, bueno, enchese de mierda da igual porque nos, por exemplo, aí temos a hormigonera, collemos e tapámola cunha sábana bella, o sea, pola suciedade non me importa tanto, pero sí esas cousas que se humedecen, pois se poden fastidiar. Entón, claro, prioridade sería arreglar a corte, poñer de tal, e aí ter todas esas cousas. E logo isto, pois xa amañaremos. Pero vamos, o da corte seguro que o facemos, non lle vexo dificultade. O problema que lle vexo, o único problema que vexo que nos impida facer eso é a escasez de agua. Porque antes, cando estábamos por aí, había unha veciña que a naido que leva un pouco o tema da auga aquí, porque non é por traída, é ben do monte. Entón, claro, cando deixa de haber auga nos depósitos, non hai auga. Entón, a ver, estou un pouco cansa xa do calor. Non sei se escoitan os paxariños, están locos por aí, que facedes? Non sei se son colondrinas ou que son, pero van loquísimas, estades loquísimas. Mira como me entran para a casa. Escucho, ai. Pero moitísimas, Bueno, está ben, a mí gusta que fan ruido. Vai cutres, teño que ir á farmacia a pillar algo para poñer aquí. Bueno. Notas como estou facendo tempo para non ir facer o que teño que facer. Procrastinando. Vou sacar as ervas que hai aquí. É que aquí hai cemento que se puxo fai tempo, pero claro, as zonas ainda que están cementadas ou calquera cousa, se non se barren e se limpan, a terra vai se acumulando e as plantas nacen. Non sei xa... Isto é cemento. Claro, témolo ao monte e pasa o que pasa. Así que esta zona, como me está dando a sombriña, vou quitar estas ervas e vou facer algo por aquí que me está apetecendo. Está me apetecendo. Non sei se o gravarei porque me é un pouco incómodo estar pendente de tantas cousas. Pero confía en que o vou facer, vale? Ai, como gustan os paxeriños, está por aí tamén a galiña chocando. Miña Alba.